Entón, Iago, que peli queres ver? En que sale a Nosferatu? A primeira vez que nos vimos en persoa fomos ver Sonic 2. Sí, e foi en Irún. Que viñeche ata Irún Para ir 2. para ir dous. Ao fin. E eu estou agora devolvendo o favor vindo ata Coruña. Efectivamente. Desde Santiago de Compostela, Efectivamente. 56 km contra 20 veces máis, pois... Eu penso que estamos xa a pre. Home, nivel speedrun ben, sí. Nivel speedrun fixecho máis rápido que a mí. Que tal? Que ganas levas ca peli? Teño moita gana de vela. Teño máis gana de vela que tiña de ver Sonic 2. Eu estaba un momento que iba a parar de ver trailers e demais, e ao final levo unha semana sorteando spoilers, porque isto saiu 5 días antes nos Estados Unidos que aquí. Estou sorteando relativamente ben, pero empecé a papar entrevistas de todo, Jim Carrey, bueno. Sí, pasácheme algunha de feito. Entón, sí, estou no hype. Así que nada, bueno, podemos ir como adultos que somos a ir vela xa, e logo comentamos sen spoilers, por isto, un outro verdaxe un pouco desordenado, pero bueno, imos comentaras sen spoiler e haberá outro vídeo / capítulo con estragando a trama. Que o que máis gana tes de ver no fin? Eu, se fixeran, comentaba hoxe no streaming do Sonic Adventure 2, se manteñen o que pasa no Sonic 2 a nivel de cousas, a nivel argumental de como acaba cada personaxe que vai aparecer neste filme, que se acaba igual, tamén sería ideal. O que pasa creo que non van a facer, pero non sei tal. Ti? Eu teño moita curiosidade por ver a personaxe de Shadow con Keanu Reeves. E teño moito medo de saber como va a meter a historia de María. Dame medo. Eu creo que ben. Tamén non me estive vendo nada do que engadiron aquí con o Sonic por Shadow Generations e tal, as ovas, só vin a primeira, bueno, as pequenas animacións, só vin o primeiro capítulo, vin os outros dous. Entón, todo así un pouco como eu, en branco. E tampouco xoguei Shadow the Hedgehog, nin me enteré moito da historia, entón, casi como referencia que teño principal é Sonic Adventure 2, porque o que pasa en Sonic Heroes xa vai meter noutra cousa. Sonic Adventure 2, eu se tiran pola liña Sonic Adventure 2, pero contado ben, porque é certo que as escenas cinematográficas do Sonic Adventure 2, pois, vai xustiñas, pois co que falan ao nivel que están facendo, e parece que Jim Carrey tamén ten pinta que vai estar tamén ben nesta, pois, en ese aspecto ben. E a dúbida é así, a cegas, Jim Carrey voltará para a seguinte peli de Sonic, para a cuarta? Hai que ver onde acaba a historia, a ver que fan. Eu non descarto ni anda que ahora sexa un personaxe de animación. Robotnik se volve para a cuarta. Non sei que vai pasar. Eu casi, é unha cousa que prefiro que me guste esta, despois xa, para iso temos logo un... Sí. Vamos despois. Vamos para o cine. A la vez. Opina que te estás facendo a tua opinión en riba. Benvidos a Despotricarro, é lo que está. Bueno, pois xa saímos do cine. Sen spoilers de momento. Haberá outro vídeo. Non spoilers. Eso. Que tal? Gostei moito. A mellor das tres, eu creo. Sí, sen dúbida. Sí. Das tres, a Sí. mellor. Tamén a máis adulta. Bueno, a que chamas adulta? Que funciona máis para o público adulto, sí. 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 A que... Máis alá de que xa temáticas que tal. Sí. Perdón, iba a dicir máis alá de que... Non, sí, simplemente iso que funciona ben para o público infantil, logo obviamente é o seu target, mas sí que ten... Eu penso que está feito tamén con mente de que as crianzas que viron a primeira xa son un pouquiño maiores. Sí, pero sí que é a única das tres que pode decir, bueno, xa non é unha peli para... Bueno, está ben, pero para nenos. Aquí xa está ben, o sea, sí. Directamente está ben. Ben, non, eso, sen entrar en detalles, non sei por onde que es para primeiro. É a que máis ten de videoxogo? Que pilla a historia de videoxogo máis, non literal, porque dalle voltas para que... O que te moi ben as tres de Sonic, que é unha peli intentando ser unha peli, non un videoxogo en peli. Claro, mas é a que colle máis do material original. En xeral, do lore de Sonic, porque a primeira é unha road movie, con Sonic e Tom. A segunda ten a cousa aí do medio de Hawái e tal, que ese subplot de humanos que
que a meu ver fai que desluza un pouco a peli. É porque é Sonic 3, pero intentado meter no ambiente do Sonic Adventure 1. Porque Claro. estamos nun mundo con humanos que non pasan no xogo de Mega Drive, entón, claro, é o argumento do xogo de Mega Drive, que é iso, da mestra, todo iso, pero, claro, teno que meter dentro do mundo que está creado nun que se tal. Entón, o que comentábamos, tanto Sonic Adventure 1 como 2 encaixa moi ben no mundo da peli, son as máis fáciles de meter nese mundo con humanos e demais. Sí, entón, está moi ben, é moi rápida, comezou a acción xa moi... Sí, logo ten un pouco de zonas de val un pouco polo medio, pero ben, porque ao final tamén está facendo un pouco de traballo de personaxes. Eu, obviamente, os dous, para mí, que máis brillan personaxes son Shadow e Robotnik. Queres dicir, os dous que máis loden son Robotnik e Robotnik? Son tres, sí, no, bueno. Jim Carrey e Jim Carrey? No, Jim Carrey fai un papelazo, Jim Carrey... Está moi ben, claro, eu comentaba eso, estamos acostumados tamén na parte de efectos especiais a isto de que é fácil poñer dúas persoas que son o mesmo en pantalla, pero está feito todo que non estás pensando como están facendo, pero se te pasa a pensar de como están facendo. Sí. Jim Carrey ou máis Jim Carrey pirando nos 90s. Eu vi momentos que estaba vendo Dan and Dumber, aí, ou dos tontos moi tontos. Dos parros moi parvos en galego, sí. Claro, non sabemos que tal Keanu, que tal Jim... Claro, porque temos que ver a versión dobrada. E dicir, a dobraxe... Alén de que a mí a dobraxe española, polo xeral, a dobraxe do castellano de España, non me chama, o estilo que ten, a escola que ten, non me gusta. Particularmente as escollas a hora de traducir, non... certas expresións, certas cousas, non... Pero, por exemplo, o personaxe de Robotnik aguanta, Sonic ten momentos, porque aparte hai un clip que xa saiu inteiro da primeiro encontro co Team Sonic e Shadow que xa se ve en inglés, o minuto e medio inteiro, e entón eu aquí hai unha frase que en inglés que están como, o sea, é como que está máis exagerada na versión inglesa, aquí está como máis modosiño, entón perdes o chiste, que o chiste realmente era que fai pregunta de unha maneira moi enérxica e aquí na dobraxe perdes algunha cousiña desas do pouco que vi na versión inglesa. Pero, por exemplo, a personaxe Jim Carrey aguanta dentro do dobrador, que non me sai agora, pero bueno, mesmo que fai Johnny Depp, normalmente. Porque é un autor de dobraxe que ten moi ben collida a personaxe de Jim Carrey. Sí. Mas, ainda así, eu quero imaginar como sería este filme cunha traducción de Manuel Arca, o que traduciu Sonic Prime ao galego, podía ser brutal. O sea, podía ser un filme moitísimo mellor do que na versión española. Logo, o que fan co arco da personaxe Shadow, esa dobraxe e demais, eu creo que moi ben. Descoñezo o material original, non mostraré despois, pero estamos citando moi por arriba, o sea, non imos entrar no detalle, logo haberá outro vídeo. Pero creo que, seguindo un pouco a estela do que nos propón o xogo original, contado mellor, porque é verdade que o Sonic Adventure 2, eso, que non era especialmente excelente na forma de ter narrativa, eu creo que aquí bastante ben, un pouco a relación que ten con María, todo iso, eu creo que bastante ben contado. Dicir moi ben a actriz que fai de María. Non contaba eu que me gustase tanto. Saía en cal saía agora destas últimas, non sei, en Last of Us, pode ser? Non, ou era, non sei se era unha destas, bueno, está nunha serie destas de últimamente, non sei se na de Dragóns, pero bueno, é unha actriz que está facendo pero moi ben, moi ben actuado. Eu pensei que era o tipo que actor colle unha crianza para actuar e fai o que pode, porque é unha crianza, non máis está moi ben. Logo, cinematográficamente, eu creo tamén das que está mellor pensadas as escenas de acción, con un pouco de ideas así máis variadas, que non sexan o típico, porque hasta agora, ata o momento, a única así escena que resultaba ben, pois igual era do snowboard que había na dúas, pero non me acaba de dar. E estas, en xeral, hai unha serie de inventiva e demais que transmite bastante ben o material. Xa, desde o comezo de todo, a primeira vez que aparece o personaxe de Shadow, xa é acción pa. Está moi ben. Unha cousa que continúan facendo nesta, isto entendo que é gosto persoal meu, é que moitas veces, cando estás no medio da acción, cortan para meter unha escena de alivio cómico e volven a acción. E eses cortes a min quítanme do filme. Depende da duración, porque se é unha cousa para meter un chiste, por exemplo, clásico de que vai a haber algo que vai chocar cun tren no edificio, entón cortas a plano dentro do edificio, entón pasa algo que se está atravesando.
Eso non está mal. Non é nada que pasa nesta peli. Sí, non, estamos falando en xeral. Mas sí que hai ese estilo, non? De acción, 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 corte, acción, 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 acción. E a min ese corte... Pero ao final estamos... Que eu agora mesmo... non sei como está agora Metacritic, creo que xa está en número 1 de mellor valores de adaptacións de videoxogo, pero eu creo que agora mesmo pode estar no posto, se non é un, se é 2, porque estou dudando Silent Hill. Para mí non ten nada que ver. Co de Mario Bros non son moi fan de algunhas cousas de adaptación. Para mí, creo que estamos a nivel da mellor adaptación, Pois, non sei dicir, eu... Gustache máis dúas? A dúas? Non. Non. Bueno, non pasa nada. Por primeira vez na vida non vou defender Sonic 2. Sonic 2. Non, mas a nivel de adaptación de videoxogo, eu penso que a de Mario me resou máis como fan. Bueno, pero isto xa irnos ao podcast de Super Mario. A min pareceme que queda moi baleira, pero pásame con moitos dos produtos de Imagination. Pásame cos de Gru e Minions e tal, que son graciosas, funcionan de ritmo, pero logo pouso que deixan tal. E esta... O que ten a min deixa pousa, a min un minuto, digamos, na parte do clips, no terceiro acto, eu hubo un minuto que dixen, o sea, estaba pensando no meme de cine. O sea, é un momento, porque hai digamos, cos varios frentes abertos que fan un plano montado entre as varias capas, aparte, xusto hai un momento que parece que vai decir unha cosa emotiva e di unha palabra moi emotiva, pero con un pequeno chiste e tal, entón, que claro, estarme facendo medio emocionalme tal, soltando a cagachada. Entón, para min funciona ben na parte emotiva, é a máis potente das tres, incluso a nivel comedia é a que mellor funciona a comedia. Eu creo que houve algunhas cousas que me fallaron a comedia, pero é por ver os trailers, porque xa había algúns chistes que tal, pero por demais moi ben. Tamén Jim Carrey é moi Jim Carrey. E iso ten parte boa e parte mala. Se non che gusta o estilo de Jim Carrey, pois... Pero isto, claro, hai aquí unha cousa que é un acerto da franquía, tamén que coincide tamén para o público que vai, porque isto ao final estamos falando tamén, como pasa con Mario, de produtos xa interxeracionais, porque a xente os coñecimos no 90, outros máis tarde, e hai unha xeración nova que os está coñecendo moitos través das pelis. Entón, claro, estamos tendo moitos dos que coñecimos Sonic nos 90, tamén coñecimos Jim Carrey nos 90, cas pelis máis a Ace Ventura, dos Faros moi parvos, a Máscara, a do Mentiroso, tal. Entón, claro, é volver a recuperar, hai un modo de nostalgia, primeiro polo personaxe de Sonic, e logo polo que fai Jim Carrey, que eu creo que é un Robotnik xa moi ben, e neste caso co xogo cos do Robotnik está moi ben. Que ese diálogo entre xeracións víase moi ben na sala, en pais que ian con crianzas, pais e nais que ian con crianzas, que eran fans, tanto os pais e as nais, que ian coas camisetas de Sonic e tal, como as propias crianzas. E iso víase moi ben ese diálogo entre xeracións. Sí, e logo, sí que, bueno, de referencias, as referencias, o sea, aquí xa lo van facendo moi ben nas anteriores, pero as referencias non son pegotes, é que o problema que teño Mario, que Mario todo o tempo, referencia, aquí non, aquí hai un momento que hai unha referencia a un inimigo, a un xefe do Sonic Adventure 2, que aparece, e digo, meterno non hai necesidade, pero é un guiño que non afecta nada a trama, que te incluso ata cho meten dentro do razonamento para crear un personaxe xado de alguma maneira, e dir, moi ben, moi ben xogado. Un aceno ao material original moi ben feito. Que non coñezo tal, logo nos spoilers comento tal, para mí fixo moita gracia, aparte teño fresco co xogo de xogo, entón, efectivamente. Aviso importante, hai dúas escenas pos-créditos. Sí. Unha inmediata, e despois dos créditos longos... Houve aplausos na sala. Houve moitísimos aplausos. Houve moitos aplausos. Que sí, bueno, logo entramos na escena. E despois hai unha mini escena despois dos créditos longos. Se me preguntas, a mí esa sobra, pero... Sí, non pasa nada. Pero bueno. Teño tragado outras peores de Marvel. Pero non se trata de comparar con Marvel. O sea, se estiveses no universo Marvel, é das boas. O sea, eso vai por aí. Mas sí que, home, dache pé a... Non sei. Bueno, da igual, non toca ahora. En fin, o único que me sigue fallando un pouquiño é a xestión da música. O Yankee XL non me gusta moito como compón, porque é moi xenérico moitas veces, aínda que nestas veces avanzaron un pouquiño, porque ahora sí que son algunhas músicas licenciadas dos xogos, e aparte, ben, había unha que era o reclamo principal relacionado con Silent Hill 2,
que a usan, eu, nese aspecto, como a usaron, non me chegou a parecer efectiva de todo, parece un pouco falsa, en plan, facer un check, pero non tan orgánica. Pero, bueno, neso sí que lle queda un pouco pendente. A min continúame faltando, que o que me faltou tamén na unha e na dúas, que a banda sonora completa fose do videoxogo. Non fai falta, eu creo que non ten por que ser completa, porque senón entramos outra vez en Super Mario Bros, porque en Super Mario Bros aparte que fan é que pillan de 400.000 xogos e tal. Aquí sí que, por lo menos as que van escollendo, as que foron escollendo, están xustificadas porque están nos xogo asociadas ao mesmo que aparece aquí acompañando. Que non é por referencia. Pero vou ir máis alá, vou ir de entendido da música sen ter nin idea, vale? Vale. Como tanta xente que está traballando nisso. O que notei a falta foi non de que usasen as melodías dos xogos de Sonic, senón que usasen os motifs das cancións en momentos adecuados. Que son os motivos, non son melodías? Claro, pero non a melodía inteira, mas sí, no momento adecuado... Pero iso pasa en algún momento. Pero iso, no momento fano ben. Botei en falta que se usase máis. Porque hai moitos momentos en que a mí me encaixaba así algún motiviño de... pois mira, non... Bueno, vamos a spoilers, que despois cando comentamos. Sí, non máis. En fin, por pechar xa este... Sí, porque eu teño que coller un tren de volta a miña casa. Bueno, ou se non vas con un ourizo que te leve dar. Para min, eso, mellor das tres. Claro, precisas ver as dúas anteriores? Home, axuda. Precisas ver a serie Knuckles? Non fai falta. Non fai falta Knuckles, vela. Non, simplemente hai un cameo. E as dúas anteriores está ben. Se igual non biches as dúas anteriores, pois xa biches, xa jogaches Sonic Adventure 2, polo que sexa, e coñeces o material dos videoxows, pois que raro ter xogado Sonic Adventure 2 e non ter visto todas as pelis, a ver a casos, tal. Pero incluso, por exemplo, tendo xogado Sonic Adventure 2, tamén entras ben, porque pillas un pouco material base, quitando personaxe humano e tal. Pero esta sí que recomendo xa para máis público, non só Sonic fans, senón que iso, para públicos máis grandes e de cine. En xeral, aficionados. Sí. Isto é cine. Vamos co vídeo 2. Veña.